Os veciños da parroquia de San Lorenzo de Nogueira de Meis xa poden coñecer unha parte importante da súa historia e poden facelo grazas ao libro Documentación Histórica de San Lorenzo de Nogueira, unha obra escrita por Rosa María Lede tras 17 anos recompilando todos os arquivos históricos da parroquia. Recoller esa documentación histórica, pero recollela e expoñela de forma fiable, vale? Por eso puxen pois esos documentos orixinais, vale? Bueno, non os orixinais, pero os documentos e logo a transcripción deles. Ou nos libros onde fala, por exemplo, do monasterio de San Lorenzo de Nogueira, pois o libro onde fala coa fotografía e a páxina, non? O que eu quería é que tuvera un rigor histórico. O libro contén documentación da parroquia dende o século XIV. A obra recolle monumentos históricos da vila como a Mámoa de San Lorenzo, o Mosteiro de Chorente ou o Cruceiro da Brea. Dar a conocer, sobre todo a xente nova, a historia, porque xa digo, a parroquia é unha parroquia simple, aparentemente non ten nada destacable, unha parroquia, bueno, como calquera, pero que ten moitísima historia e que a xente nova pois, desconocia, non? Moitísima. Por exemplo, saber que en San Lorenzo hai unha mámoa. Eu creo que moi pouca xente de San Lorenzo sabe que hai unha mámoa. Unha mámoa que é unha sepultura de fai máis de 3.000 anos, pero que está ali no Monte da Cabada. Na edición deste libro participaron o Concello, a Deputación de Pontevedra e a Comunidade de Montes de San Lorenzo. Dende o Goberno local destacaron a importancia para a parroquia desta obra. Que para o Concello pois, é moi positivo que unha persoa, bueno, pois, neste caso das parroquias de San Lorenzo, que escriba sobre a historia do noso Concello, que pois, dunha pequena forma contribuye a facer este Concello máis grande e que no 2021 xa pois, encontremos con un libro que fala da historia de centos de anos atrás ou de décadas atrás de unha parroquia e de todo o que foi pasando e o que se foi transformando ao longo do tempo, pois, que é moi positivo para o Concello. Por de agora publicáronse 500 exemplares que están a disposición dos interesados de forma gratuita. Para conseguilo pode pedirse na Comunidade de Montes de San Lorenzo ou na Biblioteca Municipal. A obra terá unha segunda parte cun novo libro no que a escritora recompilará todas as testemuñas dos veciños entrevistados.